A ampliación de chan industrial do municipio é unha das prioridades do novo goberno de Ribeira, que cumpriu co seu compromiso de finalizar o proceso de compra de terreos coa adquisición das dúas parcelas pendentes que pertencían xa ao termo municipal da Pobra. Este mes de novembro pois pechamos un novo capítulo no que é o avance do polígono industrial, unha infraestrutura, un proxecto estratégico que é pois de vital importancia para nós, no que levamos insistindo, pois non só na anterior legislatura, sino durante todo este tempo no que estivemos pois no outro lado do goberno, e que puxemos pois especial interese en que se fixese un seguimento explícito e continuo do que eran pois todos esos pasos a seguir que levaban tanto tempo paralizados. Unhas parcelas que, como a maioría coñecedes, pois levan prácticamente, non sei se 2 anos, pero levan moito máis de un ano pois pendentes de poder proceder á súa compra. Podemos dicir pois que nestos primeiros 50 días de goberno foron compradas esas parcelas nese mes de novembro, tal e como nos comprometéramos cos empresarios, e polo tanto creo que é un avance no que pois esta tramitación. Unha vez comprados e rexistrados todos os terreos, o Concello traballará na busca activa de vías de financiamento que permitan desenvolver o proxecto do novo polígono, dando así resposta á crecente demanda do tecido empresarial do municipio. Vamos agora a tratar de buscar e a poñer pois todo o empeño no que é esa, valga a redundancia, búsqueda de camiños para a futura financiación do polígono. Dende logo, pois ese xa é o seguinte punto no que vamos a traballar. Agardamos que da man de outras administracións